a negociación do convenio colectivo. Pero cales son os motivos que siguen manténdose así? Porque queren precarizar as novas contratacións, sobre todo, bueno, outros puntos nos que están sendo un pouco máis flexibles, pero en xeral o tema está enquistado polas novas contratacións. No vosso caso, entendede que sois traballadores en activo. Sí. Cales serían os problemas para a xente que xa está traballando? Pois para a xente que está traballando, a problemática sería a suba salarial que se está negociando, porque hai que contar os anos que estuvemos en preconcurso e concurso de acreedores hasta a fecha de hoxe que os sueldos, os salarios quedan congelados. E en canto a flexibilidade do horario? No tema de flexibilidade horario, a problemática tamén sería para as novas contratacións. As novas contratacións serían cunha flexibilidade horaria de luns a domingo. Como veis? Complicado. Moi complicado. Pensades que van ser creadas? Que se van a acabar? Non. Se a empresa non cede, non. Está a cousa bastante complicada, sí.